Decembro trae dificultades para os mariscadores, que están a loitar contra o mal tempo e a falta de días de traballo. A campaña do Percebe e do Ourizo está a deixar moitas incógnitas, a pesar dos prezos elevados. A pesar de que os prezos están sendo favorables, a situación do sector é preocupante debido ás malas condicións meteorolóxicas e á escasa actividade pesqueira. No marco da campaña do Percebe deste ano, o patrón maior da Guiño destaca que, a pesar das boas perspectivas en termos de prezo, a falta de xornadas de traballo debido ao mal tempo está dificultando a actividade. Bueno, vai ben, sempre do lado no que se mire, vai ben poñéndonos un pouquiño no lado dos precios, non? Que os precios son bastante favorables, pero bueno, se miramos realmente a razón de unha delas, a máis concreta de por que ese precio tan bo, é porque fomos moi poucos días. O mal tempo e fomos moi poucos días, entonces claro, lóxicamente pois hai unha demanda bestial. As perspectivas para os días que quedan do mes son incertas. O mal tempo parece que continuará e algúns días clave das festas de Nadal caen a mediados de semana, o que reduce as oportunidades de traballo. Pois, ao final, pois, o mes vai indo, hai un pouco de, non de desesperación, pero de preocupación, por así decirlo, de que estamos vendo de que se nos vai o mes. Temos, como casi todo mundo sabe, fixándose un pouquiño no que é o calendario, vemos co que os días de Nadal, cara ao 25 e cara ao fin de ano, pois vemos que cadran fin de semana, ou fin de semana non, ao revés, cadra na mitad da semana, entonces pois danos como 2 fins de semana á semana, nesas datas, entonces para ir ao mar en esas datas, unha que son malas porque colle un fin de semana no medio, cada un delas, e outra porque tamén o mal tempo non axuda nada, entonces, bueno, pois, a verdade é que un poquinho preocupados porque vai a ser deste mes, claro. Outro dos temas destacados foi o ourizo, que tamén se viu afectado pola falta de actividade. O patrón maior indica que, grazas a un pequeno remanente de días de pesca, poderían incrementar as opcións de ingresos. Sí, estamos poñendo un poquinho á vista da xente de poder tamén alternar un pouquiño o que son os produtos que temos, non, nas alternancias. Temos un remanente aí, un pequeno remanente de uns días do ourizo, o cal pois leva a poder darlle un pouquiño máis de movimento ás alternancias e poder intentar facer algo máis, dentro deste mes, pois poder facer algo máis referente á parte económica. Pero bueno, vamos a deixar que o tempo nos axude, e se non é o ourizo, pois un poquinho tirando ao marisqueo, e se non, pois podendo, nós estamos cun pouquiño cun ollo mirando ao mar as pedras por poder quitar o Percebe cando realmente dá máis rendimento este ano. Por outra parte, o presidente de Mariscadores de Aguiño e Carreira manifestou a súa preocupación polos efectos do mal tempo sobre o sector e a economía local, e insistiu na importancia das axudas da Consellería para que os mariñeiros poidan aproveitar ao máximo os días de traballo. Estes 15 días son claves, que son as semanas que máis se factura, podese dicir, na cofradía durante o ano, e son claves, pero bueno, eu quero ser optimista, a pesar dos trens de borrascas que levamos todo este mes, quero ser optimista nestes últimos 15 días, e gracias á Consellería considerarnos o sábado, xogando con eses 2 sábados que temos, a ver se coincidimos as mareas, pois, bueno, creo que ainda nada está perdido, que as alternancias, por exemplo, xa foron ao Ourizo, xa van 27 recolectores e recolectoras á estación de Ourizo, e, bueno, que a alternancia de Artes, Ourizo, Navalla, Percebe e Meixa, creo que ainda non está nada perdido. Aínda que a campaña non está a sair como se esperaba, a boa noticia é que o prezo do Percebe subiu considerablemente, alcanzando os 130 euros por kilo nalgúns casos, o que fai que o pouco que se pesca sexa moito máis rendible. Así mesmo, teñen as mesmas esperanzas para o ourizo. Onte o Percebe máis caro superou os 130 euros, e quedando unha media por riba de 60 euros, eu sempre me remito á media, que é o máis importante, a media é un conxunto global de todos, e, bueno, a media por riba dos 60 euros é unha boa media. E despois, a ver, esperemos que o ourizo tamén nos dé unha sorpresa, que vala ben, porque como van ao pé de 30 tamén recolectores e recolectoras, pois tamén son uns ingresos importantes, como é un bruto bastante importante, para poder acabar unha boa facturación estes días. Pese aos desafíos, a esperanza non se perde. Os profesionais do mar esperan que nos vindeiros días as condicións melloren e poidan aproveitar as oportunidades que o Nadal trae consigo.